unha a pel de galiña, verdade, ver estas imaxes. Xiana, moi bons días. Moi bons días, Rocío. A verdade é que creo que non hai palabras non para agradecer o traballo, o límite que están tendo estes días os equipos de extinción, veciños, veciñas. Desde logo, Rocío, que outra cousa podemos facer se non darlles as gracias ante a impotencia que sentimos a maior parte da comunidade. Eu, desde aquí, unha aperta enorme, a forza que nos gustaría enviarlles, pero tamén a decir unha mensaxe que temos moi bons profesionais en extinción, temos uns equipos de extinción dos mellores, sen exagerar, do mundo, e temos profesionais que saben de lume, que saben de ciencia forestal, de ecoloxía do lume. Por exemplo, Juan Picos, que quen queira aprender un pouco do que está a acontecer, que o poña en internet. E despois, aceptar que o lume forma parte do planeta desde hai 400 millóns de anos. Se hai vexetación, hai lume. Temos que aprender a convivir con el ou poñernos a rezar. E eu quero aprender a convivir co lume. Son días, Xiana, creo, de escoitarvos os expertos, os que sabedes, e aprender un pouco máis, efectivamente, sobre este inimigo, o que se están enfrontando con tanta valentía tantos e tantas estes días en Galicia. Se che parece, imos ir repasando, Xiana, como os distintos tipos de incendios, porque estes días estamos escoitando moito sobre as diferenzas entre eles, non? Se che parece, empezamos por o primeiro, que os expertos chamades incendio topográfico. Isto que significa para os profanos na materia? Perfecto. Bueno, primeiro non son experta en absoluto, con muitísima humildade, pero sí que algo sabes, Xiana, xa saben vostedes que ven o termómetro. Me gusta moito estudar, Rocío. Os incendios podémolos clasificar segundo a vexetación que este ardendo, a súa intensidade ou o comportamento, porque os incendios chegan a ter un patrón de propagación, un motor de propagación. Un deles é segundo a topografía, o que temos aquí, o relevo do terreo. Isto en lugares máis accidentados, por exemplo, montañas, poden empuxar eses lumes cara arriba, cara a altitude. Tamén poden entrar en confluencia factores como os vales, que tamén entra como un maior factor o vento. Podenlle dificultar aos equipos de extinción o acceso e son lumes, obviamente, típicos de zonas montañosas. Estes días estamos escoitando moito falar do vento, non? Que significan os incendios de vento, que se chama tamén? Efectivamente, estamos falando do vento porque levamos desde o 20 de xullo máis ou menos con nordés, que sabemos que é un dos factores que máis complica os lumes e a súa extinción. Nos incendios de vento, o vento é o principal axente causante dese incendio. Fai que se mova con maior rapidez, son lumes moi rápidos, difíciles tamén de controlar e tenden a ser máis típicos de lugares abertos. Fan focos secundarios, xustamente ese vento empuxa, fai voar a mellor pois brasas, ascuas ou mesmo pois unha piña que nos imaginamos prendida como un cóctel molotov, digamos, e ás veces xúntanse cos de convección e todavía se fai pior o asunto. Porque que son os incendios de convección? Mira, eu escoitei a Ferran Dalmau explicalo moi ben. Os incendios de convección son incendios que se tornan unha propia... Hai tanto combustible dispoñible para arder, porque o combustible pode estar no monte, non estar dispoñible, levamos cunha seca terrible, entón o combustible está dispoñible para arder. Xúntanse e o propio incendio retroaliméntase e acaba tendo tanta enerxía, tanta calor que ascende cara as capas altas da atmósfera e forma a súa propia, digamos, microclima, chámanse piroclima, e fai pirocúmulos. Esas nubes fan tormentas eléctricas secas, que botan raios e poden facer focos secundarios. E Ferran Dalmau, que é un pedazo de experto que temos en España, o explica así, para imaginarnos o que é unha columna convectiva. Poste nunha piscina e colles unha pelota de baloncesto e apoias co pé, riba, e de repente a soltas. Esa pelota ascende cunha velocidade, unha rapidez e unha impredicibilidade brutal. E aí é un pouco eses incendios de convección, que ao final temos que esperar un pouco ou que arda todo ou que as condicións meteorolóxicas muden para apagarse. É o mesmo un incendio convectivo destes que estás dicindo con isto dos incendios de sexta xeración, que tamén estamos escoitando, seguro que vostedes escoitaron moito estes días, e que agora estamos ante unha nova xeración de lumes. Sí, eso explican. Isto, primeiro, deixar claro que é un termo que non é científico, non está apoiado na literatura científica, pero que o suxeriron os bombeiros de Cataluña, entre eles Marc Castelnou, que son uns pedazo profesionais. E é un pouco para explicarnos como foi mudando os lumes desde os nosos avós, que usaban o lume, a cultura do lume, que eu pido que
que volvamos a aceptala dentro de Galicia. Isto pode sonar fuerte, pero non nos queda outra. E entón eses incendios, digamos que son incendios que escapan a capacidade de extinción. Vouche poñer un exemplo, Rocío, moi fácil de entender. En Portugal, no 2017, tivemos un deses primeiros incendios, mega incendios que superaron a capacidade de extinción. Calculouse que nunha hora a enerxía que botaba ese incendio era igual que 27 bombas de Hiroshima. Nunha hora. Non son incendios actuais, de feito, ás veces mistúranse os de cuarta xeración cos de sexta. En Francia, no ano 49 arderon 20.000 hectáreas, non me acordo ahora mismo, pero foi como en 20 minutos, 20.000 hectáreas, 20 minutos, 9.000 hectáreas, unha burrada, moi rápido, unha cantidade moi grande, moi rápido. E entón estamos frente a estos incendios que se misturan varios factores. Esa interface urbano-forestal que tanto temos. O monte avanza cara ás vilas, pero tamén na costa as casas avanzan cara ao monte. Xiana, por último, como vai a ser agora esa reconstrucción? É dicir, porque o que está claro é que, claro, estamos falando de bosques centenarios, é dicir, dese dano ecolóxico. Agora, como se van a pôr a traballar nesa reconstrucción? Danme ganas de chorar, é pensar nisto e que che caen as vaguas, e iso que eu non perdín todo, como moitas das familias que perderon todo estes días. Temos que sair desta, decir que esta sexa a última vez. Temos que aprender a convivir con eses lumes. Agora a restauración ten que ser todos os nosos esforzos, non perder esa capa viva do solo. Porque se non temos solo, non temos vida. E non deixar tampouco que cheguen todas esas cinzas aos ríos que despois poden chegar ao mar. Pois moitas grazas, Xiana, por aclararnos todos estos conceptos. Logo, despois, por certo, tamén Héctor Castiñeira,